¡Holi! Mi nombre es Leidia Avellana, soy creadora de contenido para redes sociales sobre viajes y cultura, y si es la primera vez que ves uno de mis vídeos, bienvenido o bienvenida a la comunidad Leidia Avellana, ya eres una avellana más. El vídeo que os traigo hoy va a estar completo en gallego, así que te invito a que te quedes e intentes ver si puedes entender algo o no, o si lo deseas, podrás activar los subtítulos en español que previamente habré colocado. Habré invertido unas 2 horas en hacerlos, así que por favor, non te cortes en ponerlos. No vídeo de hoxe vengo a explicarvos para que me serviu a min aprender galego no colexio. Para quenes non o saibades, en Galicia, os rapaces e as rapazas temos as clases tanto en galego como en español. E a maiores temos unha asignatura chamada Lingua e Literatura Galega, na que aprendemos lingua, literatura, sociolingüística e incluso un pouco de historia do galego e de Galicia. Durante os meus últimos anos como estudiante non universitaria, a asignatura de Lingua e Literatura Galega era unha das que menos me importaba estudiar, xunto con matemáticas e debuxo técnico. E isto era porque esa asignatura dábame unha perspectiva da vida moi diferente e facíame entender un pouco mellor a miña sociedade. Aparte de que tiven unha mestra moi boa, especial mención a Carmen Naveira, que foi unha das grandes profesoras que eu tiven nesta vida. Pero nese intre eu non me podía nin imaginar o verdadeiramente útil que me iba a ser a asignatura de galego cando eu vivira fora de Galicia, incluso aquí en Corea do Sur. Así que se queres entender que utilidade pode ter o galego cando estás no exterior, quédate neste vídeo ata o final. A primeira cousa que aprendín foi a respetar todas as linguas e non só iso, a respetar as variantes lingüísticas que pode haber dentro dun mesmo idioma. Nas clases de galego tiñamos un tema enteiro adicado a estudar as diferentes variantes que tiña o galego según a zoa xeográfica na que estabas. Así aprendemos que en algunhas zoas de Galicia hai geadas, eseo, que falan de tú en vez de ti e outras moitas variantes. A min isto valeume para darme conta de que unha lingua é moitísimo máis do que dicta a Real Academia. No caso do galego, a Real Academia Galega, ou no caso do español, a Real Academia Española. E entón eu penso, se todos e todas tiveramos aprendido isto, deixaríamos de escoitar comentarios tan desagradables como os andaluces non saben falar, a mellor doblaxe é a latinoamericana, o español de España é o que verdadeiramente está ben, ou que os estadounidenses non saben falar e o verdadeiro inglés é o de Inglaterra. Se todos houbéramos aprendido que as linguas teñen variedades e son precisamente o que enriquecen as linguas, todos estes comentarios non existirían. É dicir, que con esta filosofía galega nos poderíamos evitar moitas guerras en YouTube e Twitter. O segundo é que o galego axudoume a entender linguas que non coñezo, como poden ser o portugués, o catalán ou o italiano. Pero imos ir idioma por idioma. O portugués, mini resumo de historia. O galego e o portugués eran o mesmo idioma e polo tanto a sociedade era unha única e conxunta. Esta poboación vese dividida e de aí fórmanse o galego e o portugués debido á diferente evolución que tiveron cada unha das linguas. Así pois, non é extraño que os galegos e as galegas podamos entender con moita facilidade o portugués, e especialmente lelo é moito máis doado. Ademais, debemos de ter en conta unha cousa, o portugués non se fala solo en Portugal. O portugués falase tamén en moitos países de África e falase en Brasil, un dos países que ten maior poboación de todo o mundo. Isto quere dicir que por saber falar galego podemos chegar a entendernos con máis de 220 millóns de persoas. Se a isto sumámoslle que seguramente sepas falar español, poderás te comunicar con toda España, gran parte, a inmensa maioría de Latinoamérica e con algunha xenta de Filipinas. Non está nada mal, O catalán e o italiano. O único que teñen en común o galego, o catalán e o italiano é que as tres linguas proveñen do latín. Pero eu quedeime abraiada cando escoitei a xente falar en catalán e italiano e darme conta de que moitas palabras asemellábanse ás palabras en galego e que a gramática en ocasións parecíase tamén. De feito, moitas veces escoitei a Erasmus italianos dicindo que entenden moito mellor as persoas que falan en galego que non as que falan castelán, e tamén cando estiven en México convivín con cataláns e puidenme enterar de moitos cotilleos que seguro que non me haberían contado. Número 3, cando empecé a viaxear por América Latina, gracias ás clases de galego, puiden entender os chistes de galegos e tamén porque, para os argentinos, todos os españois somos gallegos. Nas clases de sociolingüística galega ensináronme unha frase que nunca olvidarei. Buenos Aires é a quinta provincia de Galicia. Galicia está dividida en 4 provincias e tantos galegos emigraron a Buenos Aires que chegámola a considerar de forma informal a quinta provincia. Esta frase fíxome entender perfectamente todos os galegos que emigraran no pasado
a Latinoamérica. E ademais fíxome entender moitísimo mellor que se me deran unha cifra, un número ou demais. E con iso tamén puiden entender mellor os chistes, porque gracias ás clases de sociolingüística podía entender en que condicións ou malas condicións íbanse os galegos emigrados para Latinoamérica. E por esa razón, eu mesma puidenlle explicar a moitos latinoamericanos por que facían chistes sobre galegos se nin sequera sabían o que era un galego. Ou tamén podes darlle explicación a cousas como por que en Buenos Aires véndese empanada galega. O número 4 é que haber estudado galego faime moito máis sinxelo aprender coreano. O galego e o coreano son linguas totalmente diferentes, non se parecen en absolutamente nada. Deixo isto claro dende xa. Pero axúdame moitísimo saber galego. Por que? Agora mismo eu estou estudando coreano en inglés. E a miña profesora moitas veces faime comparacións da gramática coreana e a inglesa que non teñen absolutamente nada que ver. Entón eu dígolle sempre como, por favor, non me fagas esa comparación porque vasme liar máis. Déxame na miña mente o galego porque parécese máis ao coreano que o inglés. Flipa. Pero aparte diso, estudar e falar dúas linguas de forma nativa que teñen unha gramática diferente axúdame a ser un pouco máis tolerante cunha nova lingua e cunha gramática diferente. É dicir, cando explícanme algo de gramática coreana, a miña mente xa non está tan pechada, senón que é un pouquiño máis aberta, porque coñezo moi ben dúas formas gramaticales de expresarme en idiomas diferentes e os podo manexar perfectamente. Entón, unha terceira maneira como que non me causa tanto conflicto. E a quinta e última cousa para que serviume ter clases de galego é entender o poder que pode chegar a ter unha lingua segundo a importancia que lle demos ás persoas. Nas clases de literatura galega nos aprendíamos as cantigas, que son pequenos poemas escritos para ser cantados e escritos en galego-portugués. Estes, personalmente, son os únicos textos que lín de cando o galego e o portugués eran a mesma lingua. E fíxome pensar moitísimo na importancia que pode chegar a ter ou non unha lingua. Vexamos o caso do galego-portugués. Era unha mesma lingua, unha lingua conxunta que tería a súa importancia ou non dentro do contexto histórico no que se vivía. De repente, divídese en dous. E dunha banda temos o galego. O galego comeza a ser considerado por moitas persoas un idioma de segunda, chega a prohibirse e se queres seguir vivindo unha de dúas, ou te vas ao exilio ou deixas de falalo. E por outra banda temos o portugués que parte da mesma orixe e que hoxe en día é idioma oficial de Portugal, Brasil e varios países africanos. Para min isto demostra que unha lingua de por sí non ten máis valor ou menos ca outra, senón que depende da importancia que nós lle estemos dando a esa lingua. Ben sexa polo potencial económico que ten o país no que se fala ou polo poder militar que teña, entre outros moitos motivos. E se queredes ver un exemplo a viceversa, podemos ver o caso do inglés, que non é o idioma máis falado en todo o mundo e, sin embargo, hoxe en día é o idioma internacional. Polo tanto, eu xa teño aprendido que ningunha lingua, nin o galego, nin o catalán, nin o euskera, quechua, náhuatl, ningunha lingua vale menos ca outra. Elevar ese respeto inculcado cara a outras linguas, outros idiomas ou outras formas de vida en xeral vaite facilitar moitísimo a vida cando ti esteas a viaxar. E isto foi todo polo vídeo de hoxe. Se che gustou, dalle a like por aquí debaixo. Gustaríame que me deixaras en comentarios se este vídeo valiuche para algo, se aprendiches algo gracias a este vídeo, ou se ti es galego ou galega, para que che valiron as clases de galego. Suscríbete a miña canle se todavía non o fixeches e dalle a campanita para non perderte ningún só dos vídeos que suba a partir de agora. Sígueme nas miñas redes sociais como Lady Avellana Viajes e especialmente en Instagram, onde contoche o meu día a día en calquera lugar do mundo onde quera que eu estea. E vémonos no próximo vídeo. ¡Vémonos!